Ola, que tal? Moi boas, benvidos a unha nova entrevista aquí en Atlántico TV. Oxe, Miguel Valverde, da Asociación VMP. Que tal, como estás, Miguel? Encantado. Vamos a, primeiro, que hai xente que igual está un pouco perdida. Os VMP, vehículos de mobilidade persoal, non só patinetes, hai máis. Correcto, hai máis. Existen os monopatíns eléctricos, tamén os autoequilibrados, poden ser rodas chamadas uniciclos ou tamén mini segways ou segways, como os que utilizan os gardas de seguridade nos centros comerciais. Sí, certo. Por exemplo. Pero bueno, o que máis abonda son os patinetes, sí, aquí en Vigo. Ademais, sí, en España, segundo a Manual de Características Técnicas, a partir do ano 2027 só van poder circular patinetes. O resto dos vehículos van quedar vedados. Anda, iso pode ser un problema, claro. Sí, de feito, van a ter que tirarse 1 millón de vehículos a basura dentro de uns meses. Porque iso, claro, este ano, na entrada do 2026, cambiou un pouco esa reglamentación, digamos, dos VMP, entrou un seguro obligatorio. Bueno, contanos un pouco cales son as novas novidades que hai nesta... Sí, eso, coa nova lei entrou en vigor a obrigatoriedade de que cada vehículo de mobilidade persoal contrate un seguro, aparte e saque unha matrícula. Nesta casuística estivo rodeada de moita desinformación, porque prácticamente ata unha semana e media antes de que empezara obrigatoriamente a entrada en vigor desa nova lei do seguro, non había ningún tipo de información. De feito, tivo que retrasarse a entrada en vigor porque non estaba todavía ben configurado o sistema para darse de alta e solicitar o seguro. Ou seja, que agora mesmo obriga a que o patinete sexa como un vehículo, teña un seguro contratado de... Sí, como calquera outro vehículo a motor, ten que ir con seguro, ten que ir matriculado, con manual, o sea, conforme o manual de características técnicas, etc. E iso como se valora por parte da asociación? Ben ou mal? A ver, a regulación era necesaria. Igual que pasou coas motocicletas, era necesario que houvese unha acotación ben feita, con un tema de seguros, con manual de características técnicas para definir que entra dentro da categoría, que queda fora, etc. Pasa que se fixo, como a sempre, parcheando cousas que xa estaban mal doutras legislacións, non facendo caso á legislación europea, e xerando unha bola de neve que parchea cousas ata chegar a un punto en que hai que, basicamente, facer un máster para ser experto en que é, que non é, que aseguro, como aseguro, e logo houve moita confusión ao principio de cando se puso en marcha o proceso. Porque non se fixo ningún tipo de consulta coas asociacións deste tipo? Como sempre, alegacións. A FEBEM, a Federación de Vehículos de Mobilidade Persoal de España, enviou un documento de alegacións ao que, como sempre, non se lle fixo ningún caso. O sea, iso é un problema. Se non escoitas a quen realmente son os usuarios do día a día, como podes facer unha regulación así? Usuarios, parte experta na parte de legislativa, bueno, por exemplo, os axentes. Eu teño contacto coa policía local que se queixa de que non tiveron en conta os axentes locais, que son os que se dedican a vigilar, porque a VMP circula en cidades principalmente, tampouco se lle estivo en conta a hora de facer esta nova normativa, esta lei. Claro, agora o vehículo de mobilidade persoal que circule sen seguro, pode ser multado aquí en Vigo? Sempre hai un depende. Na ordenanza de Vigo xa estaba por defecto que tiñas que ter un seguro. A ordenanza de Vigo, coido que se puxo en vigor, entrou en vigor en 91 ou 92, non estou seguro ahora mesmo, xa obrigaba a ter contratado un seguro de responsabilidade civil, aínda que non se indicaba unha contía mínima. Entonces, xa de base, calquera VMP en Vigo que circule sin seguro de responsabilidade civil pode e debe ser multado. Agora, con a nova entrada da lei, todos os VMP e VPL, vehículo persoal lixeiro,
están obrigados a contratar un seguro, salvo unha excepción moi concreta, que son aqueles que non teñen ou non están foron comprados antes do 24, antes da entrada en vigor do Manual de Características Técnicas. Eses poden circular sen seguro ata en xaneiro de 2027, cando a moratoria que existía perde a súa efectividade, chega ao seu fin. Que pasa? Que estando en Vigo teñen que ter contratado o seguro de responsabilidade civil do Concello de Vigo, o sea, que exixe a ordenanza municipal. Ese seguro para que serve? Para que axuda? O seguro de responsabilidade civil cubre solamente como calquera seguro de responsabilidade civil, cubre os danos que ti podas causar a terceiros, tanto a propiedades como a persoas, un viandante, un vehículo ou así, aunque normalmente sendo un vehículo como se di, un usuario, como se di, non me sabe a palabra, frágil, vai ser ao revés, salvo aos peatóns, os peóns, claro, porque os peóns normalmente sí. Si dende a asociación sempre dicimos que é mellor que ademais do seguro de responsabilidade civil se aproveite para contratar un seguro familiar que teña cobertura para accidentes en bicicletas, en VMPs, que algúns xa o tiñan medio metido, ou se contrate a maiores un pequeno seguro para que te cubra a ti mesmo. Ah, que interesante. O seguro persoal, digamos así. Un seguro así. persoal, sí, correcto. Porque Vigo préstase, é unha cidade cómoda para os VMP? É unha cidade... Temos que ter temos costas, sí, é un problema. De feito, é unha cidade que quere VMPs, porque as bicicletas teñen a súa dificultade. Se ti ibas a traballar... Os vehículos de mobilidade persoal os utiliza moito a xente para ir a traballar. Sí. Eso é impepinable. Non é un uso de ocio que existe, pero principalmente se usa para temas profesionais, sobre todo para a xente que se ten que desplazar a moitos puntos. Entonces, si, imagínate facelo en bicicleta co enerxía e co sudor que pode xerar iso. Incluso con bicicletas eléctricas asistidas é difícil, porque os motores non chegan para as costas que hai aquí en Vigo. Por lo tanto, Vigo é a cidade perfecta para o uso de VMPs. Que ben, que ben. E logo, hai certas normas que os conductores de vehículos, de coches, non coñecen un pouco, que non saben se poden ou non poden circular eses VMP pola carreteira. E igual indignase cando atopan a un vehículo. Vou botar unha reflexión que digo que, en plan, eles van un pouco máis lentos, os VMP, pero eles tamén teñen o dereito a circular pola carretera, non? Entón, eu creo que tamén contanos un pouco por donde non poden circular eses vehículos, sabendo que pola carretera si poden. Sí, correcto. A ver, isto como a bicicleta. Unha bicicleta pode circular dentro de, por calquera espacio. Estamos en contacto con vehículos como coches, como motos, hai que respetarse. Que van máis lentos, sí, porque a lei nos limita a ir a 25 como máximo, non podemos ir máis depresa. E as costas tamén dificultan moitas veces que vayamos máis depresa. Por onde poden circular? A ver, principalmente por calquera vía urbana, máximo a 25, non podemos superar esa velocidade, entonces calquera vía limitada a 30, só podemos ir a 25. Igual pasa coas vías que van a 50. Neste caso, onde hai, por exemplo, un carril bici, non estamos obrigados a ir por ela. Podedes ir tamén pola carretera, polas rúas, sin ningún problema. Iso hai que terlo en conta, igual que as bicicletas. As bicicletas non están obrigadas tampouco a ir. Outra cosa é que por comodidade e seguridade utilicemos máis. E despois sempre estamos obrigados, porque xa a propia ordenanza municipal o di, a ir polo centro do carril para evitar, se imos moi abeirados, a apertura dunha porta dun coche ou de repente que xurde un viandante que cruza entre dous vehículos e non o vemos con tempo abondo. Por lo tanto,
sempre vamos a ser un pouco cívicos, se detectamos un coche, sempre vamos a intentar abeirarnos un pouco para que pase. Eu, por exemplo, aproveito, como vou moi lento, as paradas de bus para abeirar no momento e deixar pasar coches cando xero moito tráfico detrás. A convivencia, que teñan paciencia. Sí, un vehículo novo que hai certa xente que non convive, non sabe convivir na rúa, na carretera, iso hai que empezar a entendelo. E como todo, hai xente que circula ben, hai xente cabezatolas, pero bueno, na asociación somos xente que respetamos moitísimo as normas de tráfico e todas as casuísticas. Miguel, moitas gracias por estar aquí con nos e que vaya moi ben. Gracias a vos.